Tes todas as posibilidades, sabes? Sí, é posible, pero aún falta xente que está aí, somos varios que estamos aí, é posible que bueno, por ahora a cosa va ben. E como foi a xornada? Un pouquiño que era o que levabas? A xornada para min, o sea, yo non había visto zona, entonces yo había pescado máis veces por aquí, non sabía onde había pescado, pero fui mirando, pescando así un poquito a fondo, a profundidade, fui sacando pezas, e a xente non sacou, entonces foi así. E que é o que levabas e sobre todo cal foi a que máis te costou? Casi todo pintos grandes, 2 kilos e pico. As pezas que necesitas para un campeonato, pero tampouco podes andar detrás dos sargos ou dos muses, porque é moi difícil. Tens que ir ás pezas seguras, que son pintos, maragotas, ou un congrio, se podes coller, e cosas desas. Un pouquiño cal foi a peza que máis custou? Contanos así un pouquiño como foi a loita. Ninguna, As pesquei todas debaixo das pedras, había sitios de moito fondo, pero todas debaixo das pedras, moi fácil. E antes dicías que non coñecías a zona para pescar un pouquiño, como había? No, es que non coñecía, pero non había visto zona. Entonces ya habíamos pescado máis veces en esta zona. Non había visto zona, pero sabía de outras veces onde pescar. E salió ben, así foi. E agora preparar o campeonato de España, non? A ver si se pode ir, porque temos que traballar, traballamos en outras cousas, a ver si se pode ir. E un pouquiño como é a preparación dunha persona como a ti para un campeonato deste tipo? Pues tendrías que venir unha semana, polo menos, e ver os sitios onde hai peixe, e ver como se move o peixe, porque eso tamén hai días que a mellor en un sitio hai moito peixe, pero vas ao día do campeonato e non hai nada, desaparece. El día que sepamos o secreto, aí ganarás todo, pero é imposible. Se move o pescado, o peixe. Hai xente que dice, pero se había moito peixe, como vas hoxe ou vas non sei quanto, non hai. Pero non hai. Entonces, é circunstancial. Se move, a veces está en menos agua, a veces está profundo. Depende como está a mar. E aquí, como cambia tanto a mar, es conocimiento. Años de experiencia.